Ola, como están? Mal que lles pese aos seus veciños, o barrio de Angrois volve estar estes días no primeiro plano informativo, na véspera de que se cumpra o primeiro aniversario do accidente ferroviario que deixou 79 falecidos e case 150 feridos. Amoréanse as flores e os recordos que lembran as vítimas da traxedia. En Angrois a vida segue, pero as cousas nunca volverán ser iguais. No barrio de Angrois non se fala demasiado do accidente que hai un ano conmocionou o mundo. A lembranza doe, case tanto como doeron aqueles fatídicos días. Os veciños, os primeiros que saltaron as vías aquel 24 de xullo de 2013 para socorrer as vítimas do Albia, intentan seguir adiante cas súas vidas. Ninguén esquece, pero hai que aprender a convivir cunha cicatriz que saben lles quedará por sempre. Intentando levar isto ao lado, porque é imposible olvidarse dele, entón convivir con elo. Foi un ano moi duro, moi duro, e sempre hai alguén por aquí, sempre hai xente que curiosos, digamos, sabes que non é o día a día como era antes, non? Pero sabemos que temos que convivir con elo e en eso estamos, non queda outra, non se pode escapar desto. Foi unha ferida moi grande, esperemos que cicatrice, pero a cicatriz estará aí para toda a vida. Dende que o Albia descarrilou na curva da Grandeira, flores, mensaxes, cunchas, agasallos lembran permanentemente os que faleceron ou resultaron feridos no sinistro. Estes días, esas mostras de cariño están aínda máis presentes. Mañá, moitas das vítimas e dúcias de familiares estarán en Angrois, nunha xornada que será moi dura, pero na que os veciños tamén queren ver unha nota de esperanza. Mañá vai ser un día durísimo, pero tamén quero que sexa un día de esperanza, non? Un ano despois ver aquí as persoas que aquel día estaban dentro dos vagóns, os familiares, quere dicir que foron capaces de superar, que teñen a forza como para estar aquí e que a vida tamén lles deparará cousas boas. Agradecidos polas homenaxes que están a recibir, a Medalla de Ouro de Galicia, a candidatura ao Premio Príncipe de Asturias da Concordia, os veciños lembran que non son heroes, só persoas axudando a outras persoas. Bueno, agradecidos, nunca pedimos nada a cambio, entón agradecidos e compartilo con todas as persoas que estiveron aquí para que isto fose da mellor maneira posible e mitigar no posible toda esta doenza que era a traxedia. Os héroes levan capa e dibuixanse sobre un papel e nós non somos héroes, somos persoas que axudamos a outras persoas, tan simple e sencillo como eso. O de mañá será un día difícil para os veciños de Angrois, tanto que moitos marcharán das súas casas buscando a tranquilidade que estes días se verá truncada con motivo do primeiro aniversario da traxedia. Deixamos Angrois para irmonos ata o Concello. O alcalde quere chegar a un acordo co secretario e co interventor municipais que foron cesados no seu día por Gerardo Conde Roa e que ese acordo lle poña punto e final o percorrido xudicial deste caso. Agustín Hernández xa se reuniu cos dous funcionarios e explica que a súa intención é encargarlles outras funcións acaídas ás súas competencias. O rexedor respondía así ao ser preguntado pola resolución do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que non admitiu o recurso de casación presentado polo Goberno local contra a sentenza que anulou a creación das prazas de secretario, interventor e tesoureiro de apoio no Concello de Santiago. O alcalde quere chegar a un acordo co secretario e co interventor que foran cesados no seu día por Gerardo Conde Roa e así lle lo fixo saber nunha reunión que mantivo cos dous funcionarios. Agustín Hernández di que quere mirar pro futuro e que agarda que ese acordo lle poña punto e final o percorrido xudicial do caso. A min gustaríame poder pechar ese episodio que aconteceu neste Concello. Eu considero que o Concello de Santiago pode ter cabida para profesionais do ámbito dos que estamos a falar e, polo tanto, a miña intención, a miña ambición é atopar un punto de encontro. Si tento atopo un acordo con alguén, lóxicamente será entendendo que ese acordo significa o peche de calquera reclamación noutros ámbitos.
Agustín Hernández explicou que os dous funcionarios están doídos polas formas nas que se produciu o seu cese, formas que o alcalde non quere entrar a valorar. O que si ten claro é que o secretario e o interventor foron apartados dos seus postos de maneira legal. O que anulou o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, explica Hernández, foi a creación dos postos de secretario, interventor e tesoureiro de apoio. Para el, acatar a sentenza non significa que os funcionarios cesados recuperen os seus postos. A execución da sentencia, o efecto que tería é que desaparecen as prazas e esas persoas quedan sin praza a disposición do alcalde. Porque en ningún caso a execución da sentencia significaría que esas persoas voltarían a ocupar os postos que tiveron. Porque o que está meridianamente claro é que os ceses foron conforme a dereito. O alcalde respondía así ao ser preguntado pola resolución do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que non admite o recurso presentado polo goberno local contra a anulación desas prazas de apoio. Agustín Hernández di que o Executivo podería presentar un recurso de casación ante o Tribunal Supremo, aínda que o asunto está en mans dos servizos xurídicos do Concello. E o alcalde tamén deu conta dos acordos da Xunta de Goberno que se adiantou a hoxe por mor do festivo do venres. Por iso a reunión non estivo demasiado cargada de contidos. O acordo máis importante ten que ver ca concesión de 6 axudas a outras tantas empresas para a contratación de persoal especializado. As subvencións ascenden a un total de 28.000 euros e permitirán que cada unha das 6 empresas contrate a un mozo de entre 18 e 25 anos que teña título universitario ou de FP2. A axuda forma parte dunha convocatoria que ten unha achega total de case 230.000 euros e a que se presentaron outras 24 empresas cuxas solicitudes están avaliando. De outra banda, a Xunta de Goberno aprobou o expediente de contratación do sistema de tramitación digital dos documentos contables e das facturas por un importe de case 74.000 euros. Por último, o Executivo deulle o visto bo os contratos para 4 dos concertos destas festas do Apóstolo. Pois o alcalde tiña que escoitar hoxe novas críticas por parte do voceiro municipal do PSOE. Paco Reyes acusou a Agustín Hernández de seguir completando un álbum de fotos con pouco contido despois da reunión de onte ca conselleira de Facenda para asinar o acordo de financiamento da capitalidade. O concelleiro socialista lembra que esa partida xa estaba comprometida nos orzamentos da Xunta, porque é obrigatoria por lei. Despois de que Agustín Hernández se reunira co presidente da Xunta a semana pasada, o voceiro do PSOE advertiu que estábamos ante a primeira dunha serie de fotografías promocionais do alcalde. Pois ben, Paco Reyes cree que a segunda imaxe chegou onte, ca xuntanza do rexedor ca conselleira de Facenda. O edil lamenta tanto o protocolo para asinar un acordo, o da partida da capitalidade, que xa estaba contemplado nos orzamentos da Xunta. Ademais, lembralle a Agustín Hernández que esa achega do goberno galego é obrigatoria por lei e que os 2,3 millóns de euros consignados non son a cifra máis alta que ten recibido Santiago. É unha achega moito menor da que fixo no seu momento o goberno progresista presidido por Emilio Pérez Touriño e moitísimo menor do que verdadeiramente supón como custe para todos os veciños e veciñas de Santiago, porque obviamente a diferencia entre eses 2.300.000 euros que achegan e os 5.500.000 que farían falta, obviamente o pagan todos os veciños e as veciñas de Santiago do seu peto. Por lo tanto, mire, agradecer deferencia ninguna, Noutra orde de cousas, Paco Reyes quixo referirse ao balance da actividade asistencial na área sanitaria de Santiago presentado o luns. O voceiro socialista é moito menos optimista que os responsables do Chus e que a Consellería de Sanidade, e que di as listas de espera están peor agora que hai 6 anos. Pasamos de 58 días, en xuño de 2008, de espera media cirúrxica, a 65,7. Por lo tanto, un incremento de máis do 13%. Hai un incremento de máis do 44% en cirurxía pediátrica, do preto do 25% de tempo de espera en traumatoloxía e de máis do 36% en xinecoloxía. No que ten que ver cas consultas, Paco Reyes explica que o tempo de espera para a cirurxía cardíaca medrou un 118% en relación a 2008 e en cirurxía xeral e digestiva fixo nun 42%. Ademais, o voceiro socialista advirte que todos estes datos teñen que ser tomados con precaución, porque a Consellería de Sanidade segue incumprindo o decreto que obriga a publicar as listas de espera non estruturais, as que inclúen a doentes os que se lles ofrece a posibilidade de seren atendidos en centros privados, pero que prefiren agardar polo seu turno na sanidade pública.
E o BNG vai levar ao próximo pleno unha moción que pretende que o Concello exprese a súa solidariedade co pobo palestino e condene a intervención do Estado de Israel na franxa de Gaza. O voceiro nacionalista Rubén Cela presentou o texto nunha rolda de prensa na que se fixo acompañar por Mohamed Ashur, un médico de orixe palestina que leva 30 anos vivindo en España. Foi el quen explicou como é o día a día dos 2 millóns de persoas que residen en Gaza, un territorio non máis grande que a provincia da Coruña e que leva 8 anos sufrindo un embargo que dificulta a cobertura das necesidades máis básicas. Ele é Mohamed Ashur, un médico palestino que leva máis de 30 anos vivindo en Galicia. Parte da súa familia continúa na franxa de Gaza e por iso ninguén coma el para explicar como é o día a día nun territorio que vai de masacre en masacre. A última ofensiva israelí deixou xa máis de 600 mortos, máis de 4.000 feridos e centos de vivendas, escolas e hospitais derruídos. Cifras que para Mohamed non están a ter unha resposta contundente da comunidade internacional e menos do goberno español. Que condene, por favor, que no salga a condenar los 3 desaparecidos judíos y ahora pues mataron tantos, 650 y más de 4.000 heridos y hay desastre total y absoluto. No he visto, o a lo mejor soy sordo o tal, no he visto una condena y freno que cortan las relaciones comerciales y diplomáticas como una amenaza para que paren la agresión sobre Gaza. Os ataques de Israel veñen a agravar unha situación xa de por sí insostible, a dun territorio que leva 8 anos de durísimo embargo, con consecuencias nefastas para os seus 2 millóns de habitantes. Está sometida a un embargo desde hace 8 años y está sometida a una ausencia de fronteras. Nos faltan muchísimas cosas, muchos medios, mucho comercio, mucha infraestructura, mucho suministro en los hospitales, suministro de construcción, suministro de comida, de ropa, y etcétera, etcétera. Mohamed Ashur acompañou a Rubén Cela na presentación da moción que o BNG vai levar ao próximo pleno. O Bloque quere que o Concello de Santiago exprese o seu apoio e solidariedade co pobo palestino e condene os ataques de Israel sobre a franxa de Gaza. Ataques que, di Cela, non son máis que un intento de limpeza étnica. A Concelleira de Normalización Lingüística entregou hoxe o diploma acreditativo aos gañadores do segundo concurso de proxectos de publicidade comercial en galego. Trátase dun proxecto do equipo 3x1 deseñado para promocionar a emblemática libraría Couceiro. A campaña triunfadora leva por lema xeitos, mil maneiras de dicir e pretende aproveitar as potencialidades da lingua galega e a participación activa do público para dar a coñecer o establecemento. Os deseñadores do proxecto, Manuel Maía, Lourdes Rivera e Pilar Parada, explicaron no acto en que consistirá esta acción publicitaria. O vindeiro mes de setembro, a Praza de Cervantes acollerá unha actividade de dinamización cultural na que todos os transeúntes poderán participar nunha chuvia de ideas a través da lingua, que se plasmará ca elaboración dun mural. Os participantes poderán recoller un agasallo sorpresa na libraría Couceiro. Na entrega do premio, dotado con 5.000 euros para a execución da campaña, a concelleira María José Corral lembrou que a intención do Concello é fomentar o aumento do uso do galego nas relacións comerciais e contribuir á economía local a través do apoio á creatividade. Pola súa banda, o responsable da libraría Couceiro, Pablo Couceiro, fixo vincapé no compromiso que o establecemento ten ca normalización da lingua galega e os proxectos culturais. Unha maridaxe perfecta entre a gastronomía galega e o Camiño de Santiago é a carta de presentación do menú peregrino que este ano se poderá degustar no Hostal dos Reis Católicos e noutros 11 establecementos da rede de paradores situados na ruta Xacobeas. O prazer para o Padal está asegurado, non en van, na elaboración dos pratos que compoñen o menú participaron 8 cociñeiros galegos galardoados ca Estrela Michelin. Chipirón encebolado en pan, lomo de xurel en escabeche ou torta semilíquida de Santiago. Son algunhas das delicias que compoñen o menú peregrino que este ano se vai poder degustar no Hostal dos Reis Católicos. Esta nova oferta gastronómica é froito da colaboración entre Turismo de Galicia, a rede de paradores e 8 cociñeiros galegos galardoados ca Estrela Michelin. E xorde como unha actividade máis das deseñadas para conmemorar o 800 aniversario da peregrinación de San Francisco de Asís a Santiago. O resultado é unha maridaxe do mellor da cociña galega. El Camino de Santiago tiene la capacidad de establecer con otros productos turísticos
un maridaje perfecto y de convertirse en una alternativa de desarrollo en sí mismo y en una posibilidad de diversificar el sector turístico gallego. Y de este maridaje perfecto entre el camino y la gastronomía, y justo en el periodo en el que Galicia está celebrando el 8º centenario de la peregrinación de San Francisco de Asís a Santiago de Compostela, queremos presentar esta nueva iniciativa que aglutina lo mejor de nuestra tradición gastronómica con uno de los elementos con mayor capacidad de internacionalización de nuestro destino, que es el Camino de Santiago. Pepe Solla, Xosé Canas, Beatriz Sotelo, Luis Beira ou Yayo da Porta son algúns dos cociñeiros que participan nesta iniciativa, na que, por suposto, se involucrou moi directamente José Gómez, xefe de cociña do hostal. En Paradores confían en que o menú peregrino contribúa a facer máis competitivo o turismo galego. Todos sabemos que la gastronomía tiene un valor diferencial que además aporta cada vez más ese valor al turista que llega. Eso es lo que queremos y pretendemos precisamente al hacer un menú del peregrino, pues darle mayor competitividad a este destino frente a otros destinos, que realmente la riqueza culinaria que tiene Galicia pues sea conocida no solamente dentro de Galicia, sino también a lo largo de todo el camino. O menú peregrino de Asís a Compostela poderase degustar en 12 establecementos da rede de paradores, todos eles situados no Camiño de Santiago. Tócanos xa repasar algunhas suxestións para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Imos ver tamén que nos depara o tempo para os vindeiros días e unha información de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá amenceremos con nubes baixas e bancos de néboa que se irán retirando para deixar ceos despexados pola tarde. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas tenderán a baixar. O vento será frouxo do norte. No venres os ceos estarán máis anubrados canto máis ao norte pola mañá, pero pola tarde quedarán despexados. As temperaturas non terán grandes cambios e os ventos serán do nordés, moderados no norte e frouxos no resto. Pro sábado agárdanse ceos con intervalos de nubes baixas pola mañá, pero pola tarde quedarán despexados. As temperaturas subirán e o vento será frouxo do norte. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados pola mañá e totalmente despexados pola tarde. Os ventos serán frouxos do nordés pola mañá e moderados do norte pola tarde. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas baixarán ata os 24 graus. A situación non cambiará no venres. Os ceos estarán anubrados pola mañá e despexados pola tarde e os ventos serán frouxos do nordés pola mañá e moderados do norte pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios significativos. Pro sábado agárdanse ceos con alternancia de nubes e claros pola mañá e despexados pola tarde. Os ventos serán moderados do nordés e do norte. As temperaturas subirán, quedando unha mínima de 15 graus e unha máxima de 29. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo.
Pois ata aquí chegaron as novas, non se movan, que regresamos de contado co preguntoiro hoxe para falarlles de turismo.